Bos días, señor alcalde, Xosé Deira, responsable de Cultura e Diputación da Coruña, Caridad González Cerviño, representante da Consellería de Cultura e Turismo, Faustino Infante Roura, tenente de alcalde e membro do comité organizador Juan Jesús Ares González, responsable científico do quinto encontro arqueolóxico Ramón Fábregas Valcarce. Amigos, bos días a todos, benvidos a todos. Síntome especialmente orgulloso de acompañarvos a todos vós hoxe aquí e satisfeito de poder chegar á quinta edición deste programa que vimos nacer moitos dos que hoxe nos acompañades. 5 edicións, un lustro, no que tivemos ocasión de escoitar e de prendernos de multitude de proxectos e investigacións. Máis de medio cento de relatores pasaron polos encontros arqueolóxicos procedentes de multitude de ámbitos académicos, científicos, especialistas, amateurs, entre outros. Neste percorrido tentouse conxugar multitude de aspectos como tradición, innovación, investigación e divulgación, legislación, restauración, etc. Pero sempre fiéis ao compromiso para o que xurdiu, dar a coñecer a nosa historia e o noso patrimonio e achegándollo ao público en xeral, fora dos círculos académicos e especialistas, contribuindo modestamente a asentar a nosa identidade como pobo e a dinamizar e enriquecer a nosa cultura. Comprometidos co pasado porque é o vehículo imprescindible para que un pobo afronte con orgullo o seu presente e dispoña de retos para o futuro. Non exentos de problemas, de dificultades, de angurias, de moito traballo que finalmente se ve plasmado en día e medio de charlas, que é o espléndido resultado final que de seguro vai cumprir cos obxectivos propostos. Sen esquecernos das visitas do día 12 e 13 de marzo que teñen como finalidade achegarnos a equipamentos culturais dunha forma diferente a como poderíamos facer cada un de nós por libre. Boiro e a comarca do Barbanza pretende ser un foco activo onde teña lugar a dinamización e revalorización do seu patrimonio e que poida achegar experiencias de outros lugares que pola súa singularidade poidamos aproveitar, extrapolar, analizar, facer valer na nosa experiencia como xestores culturais. De aí que nesta edición fixésemos especial fincapé sobre proxectos e a posta en marcha de novos equipamentos culturais, sen esquecernos de diversificar o programa e que teñan cabida outras temáticas como a evolución humana, a restauración, o papel das asociacións na xestión do patrimonio, etc. Tería que enumerar unha lista moi longa das persoas e entidades que facilitaron o noso traballo ao longo destes 5 anos. Pero, principalmente, a Caridad González, diputada de Cultura, que dende a primeira edición non deixamos de asoballala na procura do seu compromiso e que ano tras ano mantivo o seu compromiso con estes encontros. Gracias, Caridad, gracias por estar aquí un ano máis. Agardo que poidamos ver para o próximo ano a 6ª edición que de seguro virá renovada ca finalidade de darlle ao público novas razóns para chegarse a Boiro e a comarca do Barbanza. Gracias a todos por estar aquí. Paso ya a palabra ao primer tenente de alcalde, a Ramón Fábregas Valcarce, responsable científico do quinto encontro arqueolóxico. Ben, en primeiro lugar, quero unha vez máis agradecer ao Concello de Boiro a súa hospitalidade. Eu todos os anos temo que me vou repetir, pero despois de 5 xeiras, pois parece casi inevitable. Síntome extraordinariamente cómodo nesta mesa, en este acto, por mor dese interés que un nota que existe por parte da administración local boirense. É certo que me parece que por prescripción legal o Concello xa non é excelentísimo, pero sí que é un Concello ilustrado no sentido máis estrito do termo, porque acaba ben de recibir un premio precisamente pola súa labor a prol da ilustración da cultura.
Estas xornadas acadan xa o número 5 da súa existencia. O número 5 non ten a solera que ten o 10, a década, ou non digamos xa os 25, os 30. Vimos de celebrar precisamente o 30 aniversario dun evento político bastante dramático na historia recente de España. Non obstante, os romanos cada 5 anos facían un censo e depuraban o número de cidadáns. Non sei se isto sería conveniente facelo hoxe en día tamén. E tamén é verdad que tamén o Ministerio de Hacienda nos manda guardar durante 5 anos as declaracións para eventuais reclamacións. Noutras palabras, o 5 tamén, sendo máis modesto, como digo, que outras cifras como 10, pois ten tamén certo valor. Nos fala dunha actividade que xa está ben de acadar un certo éxito, e creo que nestas quintas xornadas o nivel é tan bo ou mesmo superior que noutros anos. Nas xornadas de hoxe vamos ter unha serie de intervencións fundamentalmente de xente que traballa en e a prol da arqueoloxía de Galicia, e non tan só no aspecto, poderíamos decir, de investigación, no aspecto máis estrictamente científico, sino nun aspecto que é fundamental, que é, digamos, o achegar os resultados das pescudas arqueolóxicas ao público, á xente. En certa medida, retornar o favor que nos fai a sociedade aos arqueólogos a través do financiamento, retornarlo a esa sociedade en forma dunha comprensión dese pasado que estamos a estudar. E logo mañán, como adoitamos facer, teremos unha serie de conferencias que en algúns casos abordan cuestións que, dende unha perspectiva de decenas de miles de anos, non son completamente alleas á nosa realidade. Por exemplo, a cuestión tan falada da inmigración. Un dos conferenciantes vai falar dunha inmigración que tivo lugar en Europa hai aproximadamente uns 40.000 anos e que tivo unhas consecuencias fatais para os europeos daquela, que son máis coñecidos como neandertais. O cal nos leva a unha última cousa, e xa remato, e é que a prehistoria, mesmo a prehistoria máis arcaica, nos pode dar referencia, nos pode dar fitos para comprender mellor algúns problemas, algúnas realidades coas que nos estamos atopando a cotío. E máis nada, moitas gracias. Ten a palabra Juan Jesús Ares González, tenente de alcalde e membro do comité organizador. Bos días, señor alcalde, señora Caridad, señor Ramón Fábregas, responsable destes encontros, e Faustino Infante Roura, que representa a Consellería de Cultura e Turismo. É para min unha honra e para todos os boirenses recibirvos hoxe aquí, na Casa de Cultura Ramón Martínez López, para celebrar o que xa ven sendo tradicional en Boiro, por sorte, e os encontros arqueolóxicos do Barbanza, o quinto encontro arqueolóxico. Esta actividade é un programa que se ven desenrolando con moitísimo éxito ano tras ano, non só polo público que asistides, que sodes o máis importante destes encontros, senón porque permite achegar ao público unha visión dos traballos arqueolóxicos que de outro xeito sería moi difícil de dar a coñecer. Esta circunstancia, xunto co formato que presenta, caracterizado pola variedade e a calidade, así como o carácter divulgativo, creo que son os elementos clave para o éxito destes encontros. Este xurde baixo o amparo do Centro Arqueolóxico do Barbanza, equipamento cultural que foi inaugurado alá polo ano 2002.
e que nestes ínteres está a sufrir un proceso de transformación. Son varias as administracións implicadas dende a central, a autonómica e tamén a provincial, que están levando adiante unha serie de proxectos que fagan eficaz este equipamento. Así, por exemplo, temos anhelos de que nos próximos meses poida adquirirse o estatus de colección visitable, sin esquecernos de que foi incoado tamén o expediente de declaración de ben de interese cultural para o complexo arqueolóxico dos Castros de Neixón, que agardamos tamén que nos próximos meses poida verse resolto satisfactoriamente. O Concello de Boiro, a pesares de que é un concello de tamaño mediano ou pequeno, de menos de 20.000 habitantes, con uns recursos, polo tanto, limitados, e con un extenso patrimonio histórico, emprendeu no 96 un camiño que sigue a percorrer hoxe en día a recuperación do complexo arqueolóxico dos Castros de Neixón, como un dos símbolos patrimoniais do noso concello. Na relación de elementos arqueolóxicos dos que dispoñemos, creo que nos achegamos a un 100, a maioría están en propiedades particulares e, polo tanto, difícil de actuar sobre eles, e logo tendo en conta que a administración local ten unhas competencias moi limitadas sobre o patrimonio arqueolóxico. Todo canto se fai, indudablemente que é mellorable, sin dúbida, pero creo que é un deber moral continuar no camiño que temos emprendido, sobre todo sendo conscientes da situación que estamos a vivir nestes intres e que sospeito que vai a mudar. Entre outras cousas, creo que o modelo de xestión dos recursos dedicados á cultura será preciso plantexarse a súa viabilidade en canto a que sexan proxectos sustentables no tempo. Debemos de facer que o noso patrimonio chegue a ser autofinanciado, e iso é posible ca implicación de todos. Non quero pasar a oportunidade de darlle as gracias aquí ao concelleiro Gerardo Piñeiro, que, bueno, cumpleu unha función importante que deixa a corporación, polo tanto, pois como concelleiro delegado é o último ano que fai posiblemente esta presentación, xa o facerá de outra forma, pero non como concelleiro, pero esta iniciativa que xurdeu desde a súa concellería e del mesmo, e con Vítor Barbeito e todos os que conforman o Centro Arqueolóxico do Barbanza, fixeron posible que estas xornadas sean xa un clásico en Boiro e na nosa comarca, e que nos acompañen xente tan importante no eido da arqueoloxía. Vexo aquí na primeira fila a un amigo e coñecido de todos, Tito Concheiro, e outros máis que non quero nomear porque me esquecería de algún deles. Pois a todos, benvidos a Boiro, benvidos ao noso municipio, á comarca do Barbanza, porque vos facedes precisamente que o patrimonio sala á luz, que a veces está escondido, e que aqueles que non somos especialistas aprendamos a coñecelo e a aprecialo. Moitas gracias a todos. Paso a palabra a Faustino. Faustino Infante Roura, representante da Consellería de Cultura e Turismo. Moitas grazas. En primeiro lugar, quería transmitir de parte do Director Xeral do Patrimonio Cultural o agradecemento aos organizadores, en particular ao Concello de Boiro, polo feito de ter invitado a Consellería de Cultura a participar nesta quinta edición do Encontro Arqueolóxico do Barbanza. O tempo disculpar a súa presencia, ou se por outra serie de motivos non pode estar aquí connosco, e delegou en mí, digamos, un pouco o que é a posición institucional da Consellería na presentación do encontro. Ben, isto sempre é incómodo para un técnico, non? Porque teño que falar con un político cando non sei un político, en realidad son un técnico, pero ten cousas positivas, porque así podo decir cousas de outro xeito que ao mellor non estarían ben.
É unha boa noticia ver que a Diputación Provincial, o Concello de Boiro, a Universidade de Santiago de Compostela, a Consellería de Cultura, distintas administracións, distintas institucións están hoxe reunidas nunha mesma mesa cun proxecto común que se define nunha palabra, que é arqueoloxía. A arqueoloxía é importante e a arqueoloxía ten o valor de concitar o interese das administracións, das institucións, aínda que señan de signo político incluso distinto, non? Queríamos, de algún xeito, recollendo as palabras do Concello de Boiro, manifestar o apoio da Consellería de Cultura ás iniciativas que se están a levar a cabo dentro do Concello. É dicir, o recoñecemento, por exemplo, dos castros arqueolóxicos, do castro e non me saldrá, do centro arqueolóxico e dos castros da Neixón, o seu recoñecemento e incoación como ben de interese cultural xa unha realidade. Esperemos que en breve o procedimento administrativo culmine na súa declaración oficial. E por outra banda, o feito de estarse a tramitar por parte da Consellería o recoñecemento da colección visitable que se espera que no Centro Arqueolóxico do Barbanza poida albergar os restos arqueolóxicos que ali se foron atopando nos últimos anos. Nese sentido, queremos felicitarnos de que a labor do centro sexa unha labor que ten unha continuación ao longo dos anos. Van xa para 10 anos dende a súa inauguración e o traballo que está a realizar pensamos que é certamente excepcional. Polo tanto, a Consellería de Cultura únicamente lle compre estar no sitio que pensamos que debe estar, que é apoiando a arqueoloxía, traballando codo con codo co resto das administracións implicadas, non só no caso de Boiro, senón incluso en outros casos. Nestes momentos se está a traballar tamén de maneira importante coa Deputación da Coruña no caso do Dolmen de Dombate, onde hai unha colaboración fluida entre os técnicos das distintas administracións, nun proceso que culminará e que supoño que esta tarde teremos boa conta del. E xa, para rematar, dentro do punto de vista personal, estar en Boiro é para mí unha ventaxa, porque é como estar na casa. Si estive na primeira edición dos encontros arqueolóxicos da Barbanza e vou a recuncar na quinta, espero que as cousas non fosen mal e, de algún xeito, a miña presenza aquí sexa agradable para todos. Moitas grazas. Gracias, Fausto. Gracias tamén, que antes se me esqueceu, a Consellería de Cultura e Turismo tamén pola axuda tamén que nos presta para os encontros e para o propio Neixón. Ten a palabra o alcalde Xosé Deira. Sí. Bo día. En principio, non só agradecer que tanto todas as administracións, dende o noso Conselleiro de Cultura hasta a Xunta e a propia Universidade estén colaborando nisto, senón tamén felicitalos porque cada ano sale mellor. Espero que estas xornadas teñan xa a súa maioría suficiente para que funcionen sin ter en conta quen está no goberno e que quen non este, saiba que son unhas xornadas moi importantes non só para Boiro, sino tamén para conocer o noso patrimonio e conocer a nosa historia. Eu quería falar un pouco porque me dixeron que tiña que falar hoxe. Non son arqueólogo. Perdonade porque creo que vou a ser un pouco irreverente falar de certas cousas, pero xa teño edad e vou falar do que me dá a gana. Vou falar de 4 palabras. Vou falar de farruquito, de carallo, de ciencia e de relativo. Eu parto de que o pensamento é imposible sin as palabras e as palabras sin pensamento tampouco. E exagerar unha cousa por un extremo das palabras, que a veces desemboca nun fetichismo das palabras, que parece que pronunciar a palabra xa todos entenden, e outras veces exageramos, por outro lado, o pensamento sin palabras, e
caemos nunha especie de relativismo, nunha especie de ignorancia, e bueno, sabedes que o burro pensa e lee, pero non pronuncia, faltan as palabras, e precisamente ese pensamento sin palabra non somos capaces de transmitilo, nin somos capaces de collelo. E cando falo de palabras, falo de símbolos que determinan un código, que están formando un código, e que a veces en arqueoloxía pois non son palabras, senón son restos, señales que nos van pois indicando a nosa historia. Onte estuve en unha charla, de verdad, unha hora, con un señor que se chama Víctor Freixanes, e transportounos durante unha hora a un mundo que estuvemos, aquí hai xente que estuvo ali, que estuvemos como apartados casi do mundo real, pero falándonos dun mundo en que nós tocábamos, que o percibíamos e que casi nos situábamos no mesmo mundo del. Era un mundo que, se non somos capaces de facer como fixo el, estruturalo en símbolos, en palabras, non somos capaces, escápanos das mans e non somos capaces de comprender ese mundo. O mundo, a veces, ben determinados polas palabras que nós utilizamos, e as palabras son como aquelas cestos que nos permiten acumular a nosa experiencia e mostrarla a outros para ver como é. Decía, por exemplo, que un dos protagonistas pois tiña que ser Farruquito, e Farruquito era unha palabra que el recordaba a Platón, que dicía que as palabras casi indica un pouco o espírito das cousas, como Vandal, e chamarlle a aquel señor Farruquito, pois é que non lle cabía outro nombre. E é verdad, a veces as palabras de alguna forma nos poñen en contacto cas cousas. Pero a veces tamén hai un fetichismo das palabras cando non hai argumentos para defender determinadas cousas. Decía Camilo José Cela que cando non hai moitos argumentos nun diálogo, ti soltas un carallo ben botado e a veces eche un triunfo dialéctico. É dicir, chegamos un momento en que vai tal, que isto xa se acabou. Eu digo isto porque a veces hai moita xente tamén que cando non ten argumento enseguida se di isto é científico. Isto é científico e acaba, aquí non discutimos máis. O amigo Víctor Barbeito díxome que hoxe tiña que falar e mirei dentro deses libros que non teño moito tempo de velos e collín un de arqueoloxía e pasou 3 ou 4 páxinas defendendo que a arqueoloxía é unha ciencia. E efectivamente empezou a decir porque unha ciencia ten que ter unhas reglas, ten que ter unhas normas, ten que ter uns principios, uns teoremas, ten que partir dunha realidade, ten que formar unha prospección da realidade, unha excavación, un laboratorio. Mire, cando un empeza a xogar unha partida de axedrez ou de tute, ten unhas reglas, ten uns principios e ten tamén un ambiente en que desarrolla, e un que empeza a facer eso non di que vai a facer ciencia, vai a xogar. Sí, cando facemos arqueoloxía, vamos a facer arqueoloxía. Ahora que te pases 4 horas dicindo por que é ciencia, ao mellor falta outro argumento para ir falando. É dicir, unha vez que aprendes a andar, non é conveniente que vayas pensando si falas ou si primeiro pos un pé, si outro pé máis adiante, porque te podes atrancar. A continuación, ese libro, non li moito máis, non quero decir que o libro era malo, senón que quero, por eso dixen que era un pouco irreverente, empeza un pouco a diferenciar o que é que a arqueoloxía non é auxiliar da historia, que é fundamental en antropoloxía, cales son os métodos, como chega a determinadas conclusións, si é un análisis tanto do home como das sociedades a través dos restos materiales da historia. Efectivamente, empeza a falar da arqueoloxía como o que fan os arqueólogos, non? Que se non é ciencia, que a veces terminamos eso sendo que a palabra ciencia moi dogmática, cabe a outra postura que todo é relativo, todo, bueno, pois non é cuestión de falar de cientificismo,
senón a veces de relativismo. Sabedes que eso, a palabra relativo, a veces ten moitas acepcións ao longo da historia, pero na Edad Moderna o que fundamentou o relativismo é Einstein, e un continuador de Einstein que lle chamaban Heisenberg formulou un principio que se chamaba, empezaron a chamarlle principio de indeterminación, e el contestou que non se lle pode chamar principio de indeterminación porque a natureza non xoga aos dados, como diría Einstein, senón que a natureza ten uns parámetros moi fixos e que nós nos conocemos porque temos unha forma de pensar na natureza que son as coordenadas de espacio e de tempo, e por esa famosa fórmula de Heisenberg que se precisas no tempo indeterminas no espacio e se determinas no espacio imprecisas no tempo. Ele dicía, non se debe chamar principio de indeterminación, sino principio de incertidumbre, porque é a nosa capacidade que non é capaz de entender todo ao mesmo tempo, e por iso cando falamos de relativismo non é falar de que todo dá igual. Sí, nin é ciencia, nin é relativismo, sino que cada cousa ten o significado dentro do seu contexto, sea no espacio, sea no tempo, e o relativismo a veces, que hoxe en día posta a falar con moita xente, iso é moi relativo. A veces indica outro aspecto da persona que non hai argumentos e todo é relativo. Ciencia, relativismo, creo que se complementan e a veces máis que relativismo referencial, que efectivamente eu aquí non estou gritando porque o meu referente non está falando nunha discoteca e non estou utilizando outro porque a quen me estou dirixindo pois é xente que entende e teño que un pouco escoller as palabras. Ciencia, historia, conocimiento teórico, eu non sei se empezaron o carbono 14 a determinar se efectivamente Marco Antonio adoraba a Cleopatra ou non, pero cambiou a historia máis que a hacha que encontrou Fulanito de tal e que o datou hai miles de anos, e a veces chegamos a facer cuadrículas no noso pensamento e determinar que este é científico, este non é científico, este é teórico, este é práctico. Eu a veces, perdonade que se un pouquinho así extenso, eu a veces admiro e quedo admirado cando vexo un palomar todo tan ben cuadriculado como coño farían para tal, todos son iguales, si caí un ao mío caiche todo, e tanto o teórico como o práctico se complementan e as palabras son aquilo que gardan tanto a historia como o saber que nos fan pois que non solamente facer presente o pasado, sino tamén comunicarnos ca xente. Graciñas e perdón por aguantarme. Gracias, José. Ten a palabra Caridad González, diputada de Cultura da Diputación da Coruña. Bueno, bons días a todos e primeiro, gracias por haberme invitado e por estar hoxe a quinta vez en esta mesa. Eu si teño que falar en clave política porque veño aquí representando unha institución, a Diputación da Coruña, donde eu estou encargada da parte de cultura e patrimonio. Efectivamente, eu son das que pensan que a cultura non ten cor político, nin debería telo, pero tristemente as institucións todas temos uns límites moi importantes, que son os límites económicos. Entón, gustaríanos, ou polo menos a min gustaríame, a todo que forma parte do noso patrimonio cultural e histórico da provincia da Coruña, que no ámbito que é o ámbito que abarcamos desde a Diputación, pois poder estar en todos eles, pero é imposible e cada día máis debido a que efectivamente temos unha crisis importante e por desgracia a cultura está levando un recorte tamén moi importante. Pero eu volvo a decir que estou orgullosa de estar aquí esta quinta edición
porque foi unha aposta que fixemos desde o Concello de Boiro e desde a Diputación de que isto hai que sacalo adiante. Hai moitísimo traballo que hacer no centro arqueolóxico, os encontros, eu creo que empezamos un pouco a ver como iban funcionando, son un verdadeiro éxito e simplemente darlle enhoraboa a todo o mundo que forma parte deles, que está traballando en este proxecto, e decirvos que se ben todavía non está firmado as subvencións, teremos un sexto encontro arqueolóxico, porque desde logo desde a miña responsabilidade Boiro vai a volver a contar outra vez ca mesma cuantía de axuda, que sabemos que non é moita, pero polo menos a mesma ímola ter outra vez para Boiro. E dicirvos que, bueno, que disfrutedes, que aprendades moito e que enhoraboa a Boiro e a todos vos por poder disfrutar deste encontro. Nada máis. Gracias, Caridad, unha vez máis, e gracias a todos por asistir un ano máis. Empezamos xa.